Utilizamos zumo de arándano porque é un produto que é super atraente pelas. O que facemos normalmente cando colgamos unha trampa, aínda que hoxe está o día así, buscamos unha zona onde sepamos que lle vai dar ben o sol e colgámola nunha árbore para que elas veñan. Botaron zume e ácido en trampas ao sol, é a última arma que están a ensaiar en Soutomaior contra a vespa asiática. Colócanos en áreas rurais para protexer as abellas autóctonas. Na loita contra a praga da vespa asiática empregáronse moitos métodos. No concello de Soutomaior apostan agora polas trampas con atraente, zumo de arandos e ácido acético. O dispositivo chama a atención do insecto invasor e atraeo para que quede no seu interior. Temos unha zona onde sepamos que lle vai dar ben o sol e colgámola nunha árbore para que elas veñan. Vale. En contacto co sol, o ácido acético que fai é potencia o aroma dos arándanos. Vale. E isto, bueno, pois cunha trampa destas ao día, en plena acción, pois estamos collendo 30, 40, 50, é unha cousa fora do normal. Pois nós aquí utilizamos de todo tipo de trampas, con atenol, con mel, con viño, incluso con azúcar, e nós cada día probamos unha trampa para ver cal é a que nos resulte mellor. De momento non podemos dicir cal é a máis efectiva, como tamén miramos aí enfrente temos arpas, con baterías, temos algo de todo para ver que é o que nos vai a poder suceder. Xa se repartiron 100 trampas e 250 botes de líquido atraente entre os veciños, sobre todo no rural. O obxectivo é protexer as colmeas de abellas as que a vespa asiática ataca. O Concello, no programa que ten da avispa velutina, pois o que fai é reparte cos vecindarios, que a xente que o pida no Concello, reparte as trampas e os atrayentes, claro, para que os veciños, pois nas súas hortas particulares, que, pois, bueno, teñen frutais, pois que vayan colocando as trampas, vale? É un xeito moi bo de erradicar, pero, bueno, é moi difícil erradicar isto. Estos niños acabarán eles mesmos quedando inútiles, pero saldrán de cada niño, un niño destas dimensións, poden ser de 200 a 300 reinas, que por o ano se pode multiplicar, un niño se pode multiplicar en 300. Entón, agora é moi importante trampear para cazar a maior cantidad de reinas, porque cada reina que cacemos é un niño menos. Unha vespa pode capturar entre 25 e 50 abellas ao día, de aí a grande ameaza que representan. Nunha primeira fase xa retiraron 125 niños de velutina.